O Camiño de Santiago foi desde a Idade Media un dos artelladores da historia e cultura de Galicia e tamén de toda Europa. Orixe tamén da construción de centos de edificios civís e relixiosos destinados ao benestar e a axuda dos peregrinos. Un deles, o Hospital de Montouto, creouse na Fonsagrada, na entrada do camiño primitivo no século XIV para acoller a eses viaxantes que seguían esta ruta cara a Santiago. O edificio hoxe en ruínas foi situado neste emprazamento 3 séculos despois, no 17. Estivo en activo ata comezos do século XX funcionando como a hospedería gratuita. O hospital dá nome á serra na que se sitúa, a Serra do Hospital, unha paisaxe de desbordante natureza que admirar desde o miradoiro de Montouto, lugar onde obter as mellores vistas das terras fonsagradinas. O carón do vello hospital sitúase hoxe en día unha moderna ermita e tamén parte dunha necrópole megalítica da que só queda en pé, o Dolmen de Montouto.